Satisfacción a medias entre os mariscadores noieses que volveron á actividade tras máis dunha semana parados por mor da toxina. Contentos por poder volver a traballar. Home, claro que había, moito tempo sin ganar. Nada máis empezar que che cae a sapa ou xa che desmoraliza. A ver se empezamos e seguimos un poquinho para adiante. Pero disgustados polas capturas, xa que se constata o que xa se sabía, que nas concesións hai pouco marisco. Mais ou menos como a cando empezamos. A ver, ves un pouco máis de berberecho, pero bueno, máis ou menos como a cando empezamos. Bueno, non moi... Hoxe foi un pouco atrasada, pero bueno, a ver mañán, hoxe máis ou menos. Eu, por miña parte, máis ou menos. Pois a verdade é que non foi tan mal para o medo que tiñamos, colleuse ben o berberecho, colleuse a japónica, o que pasa que, bueno, levamos 5 días traballando, é como un final de campaña, marisco hai moi pouquiño. A toxina, empezastes campaña, levabas 4 días traballados, despois un parón grande de días, a verdade é que vamos a mediados de outubro e temos moi pouquiños días traballados. Despois do parón e eso, pois, a ver, esperábamos traballar, hoxe pudemos traballar algo, pero claro, tuvemos que esperar hasta as 8 da mañán a que deran os resultados, porque non nos daban antes e a marea botounos fora. Tuvemos que esperar a que Intermar dixera que estaba todo ben. E claro, tiñamos que haber entrado moito antes para poder ter unha boa marea. Os profesionais agardan a que os prezos se manteñan ao longo das próximas xornadas en valores similares aos que acadaban antes do peche, ou incluso que vayan a máis, debido á alta demanda de produto.